Ola, amigos, son o apóstolo Santiago. Hoxe en Ar Galicia imos falar de Deus, a religión, etc. Imos aló. A religión, Deus, a fe, etc. Xa sabedes. Que me dixo Maribel que traballabas nunha aseguradora? Así é. E acaban de ascenderme a encargado provincial do Departamento de Vendas. Noraboa. O dos seguros é un sector moi estable e con moito futuro. Ai, filla, encántame o teu mozo. Non o deixes escapar. No. Veña, ide sentando, que xa está a cea, sí? Os teus pais son moi agradables. Eles están encantados contigo. Aquí está o Polo. Polo, que rico. Por favor, agarda que papá diga as súas oracións. Perdón, teño que disculpar, non sabía que fosen tan católicos. Católicos nós. Non, todo o contrario. Señor, estamos aquí reunidos para ofrecerche a nosa sumisión e acatar os teus malignos preceptos. Ó Satán, príncipe do Averno, señor das Tebras, no teu nome maldigo a bondade. E para que sigas espallando o pánico entre os vosos xenerosos, ofrézoche en sacrificio este animal inmundo que de seguro aplacará a túa ansia de sangue. Satán, Satán, Satán. Religións hainas de todo tipo. E todas teñen o seu lado positivo. Toma, cariño, o corazón. Cómeo antes de que deixe de latexar. Gracias, meu amor. E tamén o seu lado escuro. Como poderemos ver no seguinte documento histórico que veremos a continuación. A religión verdadeira. Que boa está esta cachola, Lopo. Sí, pois deixa polo menos as obras para poder venderllas aos clientes. ¡Tío loco! ¡Saltan aquí! Ah, sí? Fantástico, pois que entren os peregrinos. Non, é que non son peregrinos. Ah, non? E logo que son? Somos mouros. O azote da cristiandade. E tedes dúas opcións, cans infiéis. Ou vos convertedes ao Islán, ou probades o ferro do meu alfaxe. Pregunta, como é a vosa religión dos mouros? Rezar 5 veces ao día, higiene corporal, e nada de comer porco nem viño. Pois vai a dúas opcións. Sen porco, sen viño e lavándonos todos os días. Para iso era mellor estar morto. Admiro o vosso valor e as vosas férreas conviccións. Agora hai de esmorrar por defender a vosa errada fe. Un momento. Deberías amosarte máis persuasivo a hora de intentar convencernos de seguir a túa religión. Por exemplo, que ventaxas ten para nos seguir a fe de Alá? Oh, moitas. E tedes permiso para matar a calquer inimigo de Alá. E podedes casar con tantas mulleres como vos pede. Carallo, como cambiou con todo así? Sí, pero as mulleres podemos casar con cantos homes como queiramos. Non. As mulleres son con un. Pero todos os musulmáns son tan guapos e limpos como a min. Pois daquela non se fale máis. Onde nos apuntamos, eh? ¡Ay, ceo, pero ceo, Santiago Apóstolo! E
Efectivamente, amigos. Agora falarei con vos, pero antes quero arreglar as cuentas con morito este. A min, can infiel! Ahora moito viva, pero hai un pouco renunciabas á tua fe e marchabaste con guaperas este do morito, que deixaste de estar na religión da bondá e do perdón. E aínda con todo eso non vos confiedes, que eu podo chegar a ser moi vingativo. Amigos, dígovos unha cousa. Con santos como este, o perigo islámico ten os días contados. E a nosa religión será a verdadeira religión. ¡Viva a cristiandade! Non imaginaba o bravo Lopo as ameazas ás que se enfrontaría a nosa fe verdadeira case 1000 anos despois. Males como o divorcio express, a educación para a cidadanía e o infame hedonismo do botellón. Como mola, Betty! Descarado, costolle, está rico con flipas, neno. Misericordia, señor. Vos non tedes vergonza ninguna. Ten pa cá estas merdas. Salváramos a alma, miasmas. Pero como se vos ocorre andar de botellón na Semana Santa? Porque estamos de vacacións e podemos desfasar. A Semana Santa non é un tempo de vacacións. A Semana Santa son unhas fechas para fortalecer a fe, para recordar a paixón do noso Señor. Pero que señor? Aí está. Como que de que señor? Pero vos non sabedes o que se celebra na Semana Santa? Pois que palmou Franco un rollo así. Sí. Aí está. Este é o resultado da política laicista do Zetapeta. Esta é a merda que trae a educación para a cidadanía. Vos non sabedes nada. Mirad, agora mismo vamos subir a casa e vamos ver esta película que conta en latín e en arameo a paixón, o sufrimento e a morte e a resurrección do noso Señor Jesucristo según o narran os evangelios. Ti flipas, Pulín. Nós só vemos pelis comerciais. Non vemos pelis desas para comer xotarro, húngaras, búlgaras ou chinas. Chinas sí, que as de Jackie Chan molan. Sí, esas sí que molan. As de Jackie Chan molan que flipas, neno. Esta película non é china. Esta película é de Hollywood. Esta está dirigida por Mel Gibson. Neno, costolle, Mel Gibson. Ese é o de Mad Max, xorbo. É o de Arma Letal 1, é o de Arma Letal 2 tamén. É o de Arma Letal 3, é o de Arma Letal 4, é o de Arma Letal 5. Descarado, costolle, Mel Gibson mola, neno, porque é garantía de violencia gratuita, xorbo. Descarado, que igual está guai. Ven, mira, se arranca, neno. Por ele, espera por nós, que imos de la peli. Impresiona, non? Dá ganas de chorar, chorade tranquilamente, desfogade. Mira que mallaron no pobre chorbo. Descarado, neno, como se queimaron con Jesucristo. Ceibaronse nel, neno. Sí. O que, as putadas que lle fixeron non teñen nome. Sí que teñen. Chámase judiadas, pero claro, como agora as cousas non se lle poden chamar polo seu nome, pois hai que godarse. Pero o importante, rapaces, é que entendades a mensaxe do noso Señor Jesucristo co seu sacrificio. Descarado. A min quedame clarísima, non paso o resto da peli agora. O que resto da peli? A película xa acabou, acaba así. Flipas, neno. Sí, pero como vai acabar así? A ver, ponga a siguiente. Acaba así, non hai máis. Esa mensaxe do noso Señor. Amor, misericordia e bondade. Acaba coa resurrección. Pero está, neno, se acaba resucitando porque ten poderes. E se ten superpoderes é porque agora é cando se vai empezar a vingar dos que lle fixeron todas as putadas dos seus enemigos. Pero que venganza, nin que carallo, vos non entendedes nada, coño, sodes parvos. Non hai venganza, a historia é así. A morte, a paixón e a resurrección do noso Señor Jesucristo, o amor. E aí empeza co perdón, a cristiandade, o camiño de Deus. Pero vos non entendedes nada porque sodes uns ignorantes, andades todo o día largados e non vos preocupades do divino. Dadesme pena, lo digo así, dadesme pena, coño.
Pacho a rezar por vos, carajo. Señor, ten piedade destas miasmas, coño. Misericordia, Dios, misericordia, coño. Mi manero, este chorbo é un fundamentalista que flipas, tía. Mira, o que está claro é que Mel Gibson deixou a película aberta a secuela, Descara. Eu creo que a seguinte lle vai a chamar A Paixón 2. A vinganza. Está clarísimo. Fijo. Eu tamén pillei un rebote cando fun ver a de Tarantino, a de Kill Bill, de a primeira parte. Smil Still. Kill Bill. Va, changa aí, tía. Changa. Ai, non trairo nada. Ai, trasquiño, moito me gusta a serie do cura, chico. Que cousa tan bonita, É todo tan humano. É o cura guapo, carallo. Eses curas non soubo nunca. Cousa bonita de cura, mira aquel hippie dali, voulle parar. Suba, amigo! Que? Pero que fai, home, que se vai queimar? Home, non, tranquilo, a min non me pode pasar nada. Ai, Xesús! Que? Ai, meu Deus! Que? Pero ti estás endrogado, chaval, ou algo, peor. Non, home, non. Non sabes quen son eu? Eu que sei, déxame pensar. Ai, xa sei quen és, home, ti és Pau Gasol. Non, eu son Xesús. Que Xesús? Xesús, de Nazaret. Eu son Paco, da Porcona. Pero quen carallo este, home? Home, non digas palabrotas que non me gusta. Eu son o fillo de Deus. O da cruz? Sí, ese mesmo, sí. Coño volante! Carallo, pois que che chanten nunha cruz ten que doer. Non me digas por qué, pero ten que doer. Sí, o primeiro molesta un pouco. Sobre todo cando che pica o nariz que non podes rascar. Mira o que fago. Cousa bonita, chico! E agora vou botar un troniño, sí? Oh, Xesús! Que? Home, é un xeito de falar. Que tedes que escoitar unha pouca música, sí? É da que me gusta a mí, ainda por riba. É que a verdade é que podo facer o que queira. Como Anthony Blake. Mi macho, que pasada. Bueno, pues xa que estamos, podía che pedir un favor. Veña, caícheme simpático. Pide, que hoxe estou de vos. Bebé, xa que vostede é omnívoro e todo lo puede, mira, podía facer que o Deportivo deixase de ter débedas. Para! Mira, eu podo resucitar os mortos, ou podo curar a un leproso, ou a un xordo, ou a un mudo. Pero imposible non, home, imposible non me pidades. Home, por favor. Dios. Creo que me pasei nun trosque, sí. É que hai cousas que son imposibles de mañar. Non me digas por qué, pero son imposibles de mañar. Eu teño que a política é, sobre todo, Hola, que hai, o amigo? exercicio de principios e de valores. Que ben se vive, carallo. Bueno, a ver, eu queríalles comentar unha cousiña, se pode ser. Por favor, silencio. Por favor. Gracias, periquita. Eso, silencio que teño algo de presa, que vais má hora do churrasco e despois descontrola o meu corpo. A ver, eu queríalles comentar unha cousiña. O caso é que eu quero cambiar de religión. Que lles parece? Os principios e os valores poden cambiar. E iso é normal. Forma parte da nosa vida. Correcto, pareceme ben, pero non se poña así, señor Quintana, que non é para tanto. Eu non máis que fago porque me aburro, E saben en que religión me quero meter? Na de Maradona. Para vostede o falar non ten cancelas. Todo lle vale. Pois non sei por que di eso, señor Touriño. E voulle dicir unha cousa. Maradona daba un papa bárbaro, pero bárbaro de verdade, Non teña vostede ningunha dúbida. Aí está, señor Feijóo, diga que sí. Eu non digo que Benedicto non sexa un mal papa, é un moi listo, é un santo, é un gran teólogo. Pero non ten a visión de xogo que ten Maradona. Non quero entrar en esa discusión de ver quen o fai millor ou peor. Xa, señor Quintana, pero eu creo que non ten dúbida, Eu non vexo a Benedicto facendo regatos pola banda. Bueno, Vostede sí que o ve, señor presidente. É que posto ve xogando? todo terreno. Tipo peleón, non? Bueno, pois se o ve vostede... A ver, que? Metemos a todos os galegos na religión de Maradona? Que me di, señor Feijóo? A nosa proposta non é esa.
A nosa proposta non é esa. Mas como queiran, home, como queiran, sempre igual. Sempre quitándolle a ilusión a un por vivir e por inventar cousas novas. Ya, menos mal que me queda o churrasco e o licor café, que senón... Despabila, home, despabila. Estás aí dormindo toda a mañana. Onde carajo me dicho lo mando da televisión a distancia? O mando é de Paco, o Paco non lle toca o mando. No, que non lle toca lo mando a Paco, eso sei non é o cierto, Pois, ti na miña vida non te metas, víbora? A mijiña sí, pero hasta aí. Se non che aparece o mando, rezas a San Antoniño das cousas perdidas. San Antoniño non me gusta nadísima, te dijo na cara. Eu sou moi devota dos abogacías imposibles como é o noso amigiño San Judas Tadeo. Ai, San Judas Tadeo, onde estea San Antoniño, quítate. San Judas, se hasta o nome é feo. Ai, feasti, carajo, non te miras un espello, mas cando miras para min. Este é bonitísimo, que non é o Judas feo nin o malo, é o Judas bueniño coa coroninha dorada que parece un angelito. Un angelito, pero mando non aparece. Non me extraña, porque cando veñen os santiños e pasan por aquí polo camiño, miran pola túa porta para dentro e digo, unha casa de pecadores, escapan todo aquí, non hai un santo nesta casa. Ai, o que tal me dixo que non hai un santo sin de acabo de chegar do cemiterio. Ai, carallo, é lo que morreu que eu non me enterei de nada. É que a morrer fai falta que morra alguén para ir ao cemiterio. Fúmelo meu nicho, que teño ali reservadiño, recién alicatao, soleao, que lle dá o sol toda a tarde contra a parede do fundo do cemiterio. Ai, que bonito, que ben vou estar ali, filla. Naquelas tardes soleadas, metida no meu cadaleito estilo Marilyn Monroe XXL, para que me entren todas as citas. Mira, non te menti nun. O meu de mármol, moi sencillo, eso si discreto a la par. Pero mira unha cousa, o que non comprei ainda foi a caixilla do difunto. Non ten a caixa de mortos? No. E logo que esperas a morrer porque te metan nunha caixa de cartón? Terás que ter escollido onde vas pasar a eternidade, víbora. Arráncate diante miña. Ai. Vamos aí a unha funeraria duns amigos meus que teñen uns cadaleitos preta por ter que os podes probar se queres. E podo pagar con crédito imposible? Hombre, non vas a tira por... Vamos! A ver, miña irmanciña, por Deus santo, acaba dunha vez, decídete que levamos unha hora aquí. Pero será posible contigo? Xa tiñas apuro na casa, Cando fun cambiarme de roupa, xa hai apura. Déixame comprar tranquila, que esta é unha compra para toda unha vida. Bueno, para toda unha vida, dilo ti. Arrea, pois é no momento que me decida e compre, non me separo desta compra jamás. Jamás, como hai? Ai, que vas facer? Levalo para a casa? Home, é logo que pensas? Que vou deixar quedar aquí para que despois se meta outro dentro e mo mancha o monstro pé? Onde o vas meter? Onde o meto? Meto no comedor e faime de mesa de centro que lle poño un tapete de camariñas e uns cinceiros e quedame estupenda ali e faime servicio. Ai, mi madre. Este non me gusta, que parece un twingo, Pero... Ai, este que me encanta o color. Que che parece? Vaime coa roupa. Que roupa? Con esta ou con cal vai ser? E vas levar esa roupa no teu enterro? É que mal ten. Con ese escotazo? Arrea, se unha vida anduve con un escote e anduve en sencilla, para lá terei que ir con escote. Ou vou ir tapada daqui a aquí, sabe lo que hai? Ti non és ben dada. Veña, arranca dunha vez. Dice un ou outro, pero xa. Pois mira, vouche facer caso, pero vouno facer dunha maneira sensata, sencilla, e iso sí, unha maneira científica. Sí, vaste meter dentro, non? Mira como me entendes. Sabía eu. Que? Bueno, este sen dúbida, Este. Faite máis nova, máis elegante, máis delgada. Estás impresionante aí dentro. Ai, Dios mío, non me dijas eso, O que che dije é unha cousa, Por favor, pido que me poñan o bolso aquí. Non quero rosario. Moi ben. Así. Pero a ver, señora, que fai vostede metida aí dentro? Non ve que me estropea o xénero? Ai, Dios mío, que me dixo te lo tuvieste! Como se che ocorre falarlle un defunto que está metido dun cadaleito dese xeito? Pero como que un defunto? Non ve que está viva? Pero ti non ves que ten respuesta para todo? Non te preocupes que xe lle explico eu. Que che pasa a ti? Carallo! Que pensas que este xeito de falarlle a unha señora? Deixo! Ai, miña irmanciña, que sencilla, que sincera fuches comigo. Fai moito máis delgada e moito máis alta. Parece Javier Bardem. Sacachesme da boca. Pero deja ya de quejarte, coño. Estamos en Galicia y en Galicia lo que se lleva es peregrinar. ¿Para dónde? Eso es lo de menos. Lo importante es estar siempre peregrinando de un lado para otro. ¿Tú sabes lo que significa ser peregrino, Cari? Bueno, ¿qué vas a saber tú? Si es que tú del hecho religioso es que ni papa, hijo. Hostia, Cari, pero tú ves lo que yo estoy viendo, coño. ¡Qué maravilla!, ¿no? Bueno, cállate, que tú no sabrás ni lo que es eso, que tú de arte antiguo no tienes ni puta idea. Tú cállate hasta que yo te lo explique, vamos.
Míralo, aquí lo tienes, qué maravilla. ¿Sabes lo que es esto, Cari? Bueno, cállate, coño, no te pongas en ridículo, joder, respétate un poco a ti misma, coño. Si no sabes una cosa, pues lo dices y ya está. Mira, esto es el auténtico y genuino cruceiro gallego. ¡Qué maravilla! ¿Qué te parece? Bueno, cállate, que tú de religiosidad antigua es que, vamos, lo mínimo, lo justito, por decir nada, vamos. Venga, coño, persígnate, que estamos en un lugar sagrado. Vale, pues ven, no se preocupe, sí, agora mesmo yo levo. Veña, hasta logo, chao, chao. Sei como fan que sempre me piden as cousas máis difíciles de coller. San Pancracio, por favor. Isto non pode seguir así. Isto non é vida. Non podo máis. Xa sabes que eu non son moi de rezar, pero estou desesperado. Por favor, cho pido, fai un milagre. Fai que se acabe xa este pesadelo de vivir permanentemente inclinado á dereita. Por favor. Vaya, non? Está ben. Grazas, Boas noites, amigas e amigos. Pido perdón de todo corazón a todos os crentes que hoxe poideron sentirse ofendidos. Asegúranme que o que ven a continuación é un acto de sinceiro arrepentimento dos responsáveis deste programa que hoxe fixeron tanto mal. Así sexa. Ai, Trotsky. Tanto chiste contra a religión, pasámonos, Non sei, os andaremos na blasfemia. Mira o que che digo. Imaginaste que agora me pegas un pistonazo, quedo aquí seco, teso como un astaque aquí. Os pecados que teño enriba, seguro que non paso nin a ITV da salvación eterna. O Padre Casares! Parece que foi Dios. Padre! Está ocupado. No, xa sei que está ocupado, home, pero quería confesar. Pois vai á igrexa pola tarde. Non podo esperar. Na estrada a morte chega sen avisar, e os pecados que teño enriba... Carallo, lambón. Tamén lle meteu aos callos, Me extraña, aquí están de vicio. Non sexas impertinente. A ver, profesor, unha confesión rápida, por favor, veña. Aparte, sei de sobra que vostede é un cura moi humano. Nin é o lugar, nin é o momento. Bueno, si, home, e logo na Biblia non pon que calquera momento e lugar son vos por arrepentimento. E onde pon iso? Corintios 4:14. Iso acabas de inventar. Sí. Outro pecado máis que sumar á miña lista, a mentira. Está ben. Se a confesión é tan apremiante para ti, escóitate. Debe o pague, padre. Cárguelle, déalle aí xa. Ave María Purísima. Por moito tempo e que usted lo vea. Jesús. A ver, fala. O primeiro que teño que confesarlle é que me gusta moito a súa comedia. Está bárbara. Uns actorazos e uns guións, pero que maravilla, non teño palabras. E non divague, vaya directamente aos pecados, home. A ver, eu pecados teño moitos. Teño moitísimos, pero, bueno, resúmense todos en dous. O primeiro, a gula. Eu sempre fui un ancho de oso, pero non me diga por que a min comer vaime. A min vai matallada, vai un churrasco, e cos callos que poñan aquí, criatura, non me diga que é para poñerse como estou eu, Bueno, depois o outro son as chicas, Eu cada vez que paso por diante do Club Gladys, pónseme o aparato en varillas en unha forma que non é normal. Sobre todo últimamente, que hai unhas albano kosovaras que están para comer... Non fai falta que entres en detalles. O importante é que vostede se endereite, faga acto de contrición e se arrepinta. Eu arrepentido estou, Mentre non me paso un pacho e non vai por diante do Club Gladys, xa está. Bueno, agora o importante é endereitarte. Reza 2 Padres Nuestros e 3 Ave Marías. Ego te absolvo in nomine Patris. Así dá gusto, padre, así dá gusto. Sorte coa serie, que comedia, que comedia. Que aliviado queda un, chico.
É que para estar ben non hai como evacuar, Alivio espiritual, Cona. Padre, dixen outro pecado. Que lle cargo 2 Padres Nuestros máis? Intolerable. Inadmisible. Ata a semana que ven. Se Deus quere. Mira, mira. Este é Pachi todo, é mentira, é Pachi que vai, hombre. Que fago? Salvarvos a asma. Asma. A alma, mi alma. Que senón, ainda se todos quedaron moi avisados. Amigos. Ai, caralla, este salgo do Tadeo. Amareces, caralla. Papá, aguanta así que estamos collendo a sexta. Como haces? Non vos aviso máis. Que é eso de humanidade?